Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador, e hoxe imos activar o corpo, movernos con sentidiño e sentirnos mellor. Comezamos. Benvidos unha mañá máis aquí a Pulso Activo, como sempre, moi ben acompañado. Como estamos, rapaces? Moi ben, hola, Edi. A ver, tú que andas sempre picoteando, vouche poñer unha prueba. Ajá. Tes que coller a magdalena, mini magdalena, Sí. estirando. Veña. Veña, veña que non, veña que non comes, Veña, imos comezar como sempre con mobilidade articular, imos levar a cabeciña a un lado e outro, movimentos curtos, suaves. Arriba e abaixo. Que anxo. Ai, conto vos unha cousa. Que pasou, Estrella? Cuente aí. Cando entrei abrín a porta aquí do Abrimos do os brazos estudio, aí. empezou a porta. E resulta que non era a porta, que era a Era o cintura anxo. do anxo. Que non dobra. É que lle vou preguntar se trouxera o aceite hoxe, porque estou enseñando aí a facer estiramentos non hai maneira. Pouco a pouco, todo non se fai nun día. Cambiamos. Home, pero nin poñéndote comida, nada, non hai maneira. Hai que lle botar de xucai para desenferruxar. Porque hai que facer clases solo de estiramento. Correcto. Propuxen yo Edi, pero nin caso me fai. Mar na cintura. É que ti xa, cando fales xa, pum, desconecto, senón... No, é que ele non viría, se hai clase só de estiramento, verdad? Sí. Sí que viría. Sempre viu el. É ríxido o rapaz, Pechamos a porta para que non fuxa. É que non hai maneira, iso non dobra nin... Bueno, non todo mundo Cambiamos. se lle dá ben o mismo, vale? Tamén é Eu, por verdade. exemplo, dou feito abdominales. Pois sí, é verdade. Claro. Zas, en Coruña escoitouse. Xuntamos as Un pernas. pouco máis alá. Pero non te preocupes que hache de ir de volta. Todos temos o noso punto. Eu cos Barclays, ou Burclays, ou como se chame. Cara, o Edi escaqueándose, por exemplo. Ese hai que para todos. Mira, hai que Cambiamos. buscar aí. É un protesto con todo en xeral. Pero eu cheguei a facer os abdominales. Sí, claro. Sí, Naqueles tempos. naqueles tempos. Pero despois Púxose nos vellos. fun patinar con un irresponsable que me tirou a primeira xa. En vez de axudarme. Que eches, eso xa fai que fomos patinar Sí, pero pa ainda ir me... Hacia 3 dentro. meses. Xa fai, pero ainda me teño aí un probleminha. Graves acusacións se está vendo aquí. É verdade. Que pensa que só hai para os demais? Cambiamos de Hai pa pé. todos. Eu dou palabra. Se cadra o teu muelle tampouco é que... Hacia Claro, dentro. igual hai que botar aceite tamén. Non o quería Claro. decir, pero Compartir eu os botellas, abdominales xa. non os fago nunca. Claro, é que eu tampouco os faía. Moi ben. Unha vez que rematamos a mobilidade articular, imos pasar co quecemento para a clase de hoxe, que é de cardioforza. Para a forza imos empregar a kettlebell, así que collemos a kettlebell e a esteira e comezamos. Estuve aí axudando a Anxo a ver se estiraba, a ver se chegaba ao chan cas mans, pero nin poñéndolle comida. Pasa que me equivoquei. A próxima vez, en vez dunha magdalena, poñolle xamón ou lomo, unha cousa así. Claro, pois hai unha magdalena pequeniña, se ainda fora máis grande, ou fora unha larcha de xamón, ou algo así, ainda, bueno, pero unha magdalena así, por eso xa non me agacho. Moi ben, unha vez que xa collemos o material, imos comezar co quecemento, 30 segundiños de marcha. Aí, pouquiño a pouco, activando o corpo. Iso, movendo ben os brazos, as pernas. Vale, agora abrindo aí, outros 30 segundos. Pasamos a man por riba e por baixo. Moi ben. Seguimos aí, un poquinho máis. Últimos segundos. Vale, e xa para rematar o quecemento, 30 segundinhos de agachamentos.
Aí, activando glúteos, apretando. Vivo cara adentro. Ánimo. Veña, estamos rematando o quecemento. Vale. Claro, todos temos os nosos exercicios favoritos e hai nos que se nos atrancan e polo físico, polo que seña, que non andan pa diante nin nada, pero polo menos intentalo, non sabes? Exactamente. Non hai que atorarse, cada quen é moi válido para o que se lle dá ben. Agora, imos pasar a parte principal. Cardio e forza, 2 roldas, 30 segundos de traballo, 10 de descanso. Son uns 9 exercicios, así que o primeiro que imos facer son os snatch co kettlebell, vale? O que imos facer é co brazo dereito primeiro, baixamos e arriba, de acordo? Veña, collemos o kettlebell, colocamos entre as pernas, pés separados máis da anchura das cadeiras, estiramos o brazo cara abaixo, cu cara atrás, lombo reto, collemos aire e arriba. Sen cambiar, vale? Sempre o mesmo brazo. 30 segundiños de traballo de forza. Activando os glúteos, apretando aí ben. Vale. Para o seguinte exercicio deixamos a kettlebell ao lado, imos facer un poquinho de cardio, imos aumentar a temperatura corporal, imos facer eses jumping jacks que abrindo e pechando, de acordo? Veña, 3, 2, 1, imos aló. Iso é. Cada un ao seu ritmo. Moi ben, seguimos así. Moi ben, Estrella. Vale, moi ben. Ui, non, os jumping jacks non sei que nos inventou, pero a min eso de andar saltando xa non me gustaba de pequena, Eu andar as carreiras e todo eso, moi ben, pero os jumping jacks, eu fago jumping jacks a miña maneira. Agora, Sí. o que imos facer, o seguinte exercicio de forza, o kettlebell swing. Collemos a kettlebell, levamos cara atrás e aproveitamos o balanceo, empuxando cos glúteos e co abdomen. Veña. Pés separados máis da anchura das cadeiras. Agarramos a kettlebell cas dúas mans, levamos cara atrás e aí elevamos ata a altura dos ombreiros. Aproveito a forza que exerzo ca pelve, apretando glúteos, traballando o abdomen, envío cara adentro cada vez que subo a kettlebell. Aproveito a inercia. Vale, moi ben. Veña, agora imos seguir co exercicio de cardio, desta vez na esteira. O que imos facer é 30 segundos de escalador, que é levar os xeonllos cara adiante, sí? En posición de táboa. Veña, colocamos as mans debaixo dos ombreiros, estiramos o corpo. Unha vez que estamos aquí, comezamos levando xeonllo cara adiante, cada un o seu ritmo. Vixía a posición, Noemi. Aí, perfecto. Moi ben, gústame ese ritmo, ánimo, seguimos así, na casa tamén. Un pouquiño máis. Tres, 2, 1, vale. Relaxamos uns segundiños. Como cando imos por segundos non leva a conta do que facemos, pois contei a ver cantos fixemos na primeira volta. E eran 40, cas dúas pernas. Veña, xa pasou o tempo de descanso. Volvemos a traballar exercicio de forza.
agora imos combinar dous exercicios. O que imos facer é pés separados un pouquiño máis da anchura das cadeiras. Vou baixar facendo un agachamento e cando este abaixo elevo e subo. De acordo? De acordo. Veña, preparados, listos, comezamos. E arriba. En posición de agachamento e cando fago elevación frontal. Como se fose a kettlebell swing, pero cas pernas flexionadas. Moi ben, Noemi. Estalo facendo moi ben. Ai, Ánimo, va. Vale, moi ben. Que pasou, Noemi? que este Langrán. Se te estaba picando, non? No, que me cambiou. Ah, que me echo... Pero, Porque vexote potente hoxe, entonces, pues bueno. pero podo con ela. O Anxo cambiou o peso a Noemi, sin, non sei se deu conta ou non, eu non me dei conta, nadie se deu conta, solo entre eles. Entón, claro, a ver, non é o mesmo. Pero bueno, estou forte, poderosa e sen problema. Efectivamente, fixo genial. Bueno, eu tuve que coller o seu peso porque non me quedaba máis remedio. Agora, o que imos facer é o seguinte. Vou elevar brazos, estirando a perna cara adiante, vale? Tocando co talón. Son 30 segundos de cardio. Veña, movimento de brazos. E estirando perna, tocando co talón diante. Mira, este podíamos sustituir polos jumping jacks, polo escalador. Todo o rato este cardio. Veña, aí activando, con enerxía, 30 segundos. Teñen que ser dinámicos, aí. Movimento. Que marcha ten, Este facémolo en museo. Este. Así. Tamén. A próxima vez facemos así. Non é necesario. Para el. Va, no, pero parece moi interesante. Efectivamente, nós facemos aí un exercicio en museo que é máis ou menos igual, pero en vez de para arriba tamén é por lados. Bueno, voulle teres que propoñer un par de exercicios a Edia. Veña, agora collemos a kettlebell e imos levar ao redor do corpo, imos cara ao lado esquerdo, vale? Veña, entón, collemos aire e... epa. Imos aí cambiando de man, Ai, coño. apretando abdomen, dibuixando círculos. Apretado e ben o abdomen. Que non vos escapa a kettlebell. Non, que senón... Ui, Vale, moi ben. ui, as kettlebells son moi riquiñas, moi lindas, en colores así moi suaves, tal, pero son blandiñas, o que pasa é que pesan, porque a que menos pesa son 4 kilos. Claro, faiche un chichón moi lindo, pero o chichón mellor non probar. Veña, agora seguimos co cardio. Arriba. Xa sabemos como va este exercicio. E elevar xonxos, vale? Con movimento de brazos. Sabedes que estamos seguido movendo brazos e pernas nos exercicios de cardio. Para ir aumentando aí pulsacións. E xa estamos rematando a primeira rolda, Intercambiando os brazos e as pernas. Vale, moi ben. Quédanos un. De forza, seguimos traballando aí, a zona dos oblicuos agora. Vamos colocar a man aquí detrás da cabeza, brazo dereito, colla kettlebell, imos cara ao ladiño e flexiono cara ao lado contrario. Veña. Último exercicio da primeira rolda. Apreto ben abdomen, ao ladiño e volvo cara a posición de inicio. Como imos, rapaces? Ben. Ben. Vale, moi ben. Relaxamos os segundiños, finalizamos a primeira rolda. Vai a cousa ben, penso eu, Vamos ben de tempo, vamos ben de traballo, así que imos
polo lado correcto. Así que agora o seguinte exercicio, de novo, o snatch co kettlebell. Antes fixémoslo ca man dereita, agora ca esquerda. Sí? Estamos, veña. Colocamos a kettlebell entre as pernas, pés separados máis da anchura das cadeiras e imos aló, arriba. Levamos o cuño cara atrás, pernas semiflexionadas, lombo recto e subimos a kettlebell por encima da cabeza. Vale, moi ben. Veña. Finalizamos o exercicio de forza, toca o de cardio, toca os jumping jacks, os saltiños, sí? Estamos? Vamos. Veña. 3, 2, 1, comezamos. Movemos ben brazos e pernas. Xuntamos as mans arriba. Iso, con enerxía, veña, Estamos traballando de maravilla. Vale, moi ben. Ai. Veña, que xa se vai notando o traballo. Comeza a conta atrás xa para rematar a clase. Xa estamos na última rolda. Agora, toca outro exercicio de forza, kettlebell swing. Collemos o halter entre os pés. 3, 2, 1, imos aló. Aí, apretando glúteos, envío cara adentro, elevando a kettlebell ata a altura dos ombreiros. Vale, moi ben. Veña, deixamos a kettlebell a un ladiño. Ai. Ai. Notas moito o cambio de peso? No snatch só. No snatch. Veña. Imos progresando pouquinho a pouco, Agora toca o escalador. Posición de táboa, mans debaixo dos ombreiros. Podo Estiramos... escalar así? Podo escalar así? Nah, imos escalar cos brazos. Veña, colocámonos e comezamos. Bo ritmo, seguimos así, moi ben. Ánimo, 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 sigo. Vale, genial, relaxo tras uns segundos. Eu escalador... Escalar escalo, o que pasa é que me resbala a sola dos tenis. O escalador non fixeron para min. De feito, non me gusta escalar. Se for un escalador de verdade non salía da base, estaría todo aí no mismo sitio. Non é o meu. Pésame moito o cu. Xa queda pouquiño, ánimo, va. 30 segundillos de traballo de forza. Moi ben, Noemi. Separamos os pés un poquinho máis da anchura das cadeiras. Baixamos, levamos o cu cara atrás e... Unha vez que temos as pernas flexionadas, subimos os brazos. E volvemos á posición de inicio. Moi ben. Vale, perfecto. Veña, deixamos kettlebell ao ladiño
E seguimos facendo o exercicio de antes, vale? De subir brazos e tocando cos talóns diante. Estamos? Estamos, veña. Veña, vamos aí. Imos, comezamos. Con enerxía. Que non se diga que estamos cansados, Veña. Vale, moi ben. Agora de xeonllos de novo. Imos levar o kettlebell cara ao lado dereito. Escúitese calmear aí que dá vostede. Veña, agora collemos a kettlebell e imos lado dereito. Comezamos xa. Dibuixando o círculo. Apretando o abdomen. Estamos rematando xa a clase, Xa queda pouquiño. Sigo. Ai, home, pouquiño máis. Vale, perfecto. Veña, quédanos outro de cardio. Veña, tócanos elevar os xeonllos cara arriba, acompañando do movimento dos brazos. Veña, preparados, listos, imos aló. Subimos ben a perna, Veña, que xa é o último de cardio e despois tócanos a flexión lateral ca kettlebell e rematamos as dúas roldas. Vale, moi ben. Veña, rapaces, último esforzo. Collemos a kettlebell. A man esquerda, tócanos agora, man dereita detrás da cabeza, 30 segundiños, vale? Traballamos aí oblicuos. Baixamos e tiro cara ao outro lado. Un poquinho máis. Vale, moi ben, perfecto. Deixamos a kettlebell a un ladiño, imos pasar aos estiramentos. Que tal a clase? Ben. Ben, non? Aguantamos ben. Eu vimos ben, Veña, agora imos separar as pernas. Arriba, imos ao ladiño, aguanto aí uns segundos. Cambiamos de lado. Imos cara ao centro, collemos aire, soltamos dende a cintura. Anxo, ti chega onde podas. Entramos normal. Agora xa chego hasta máis, Imos ao ladiño. Todo gracias a Raquel. Home, Eres a máis mellor. home. Despois, se queres, seguimos. Cambiamos de lado. Pero en vez dunha magdalena, pollo xamón. Por favor, xa verá que baixo máis. Cara ao centro. Subimos un pouquiño. Que pasada. Aí levamos o brazo cara a nós. Cambiamos de brazo. Moi ben, fantástico traballo xentiña. Moitísimas grazas por acompañarnos unha mañá máis aquí en Pulso Activo. Recordade manter o corpo en movimento, ainda que sexa un pouquiño. Corpo e mente agradéceno. Eu son Edio, vos adestrador, e lembrade, mantedo o pulso activo. Me gusta. Sí, señor, Moi bien, moi bien.